Susana. Estamos aquí presentando o proxecto Mulleres na Ciencia. Hoxe, meu fillo Tiago máis eu, imos vos contar algo que xa me ensinou miña avoa. Ola, esta é a miña avoa Dorinda e vaivos a presentar como se fai xabón antigamente. Para o proxecto da Avoa na Ciencia, eu vou entrevistar a miña avoa Lita, que nos vai dicir como quitaba elas lagráns e furúnculos. Ola, eu son Natalia, esta miña avoa Celia que vai explicarnos o vídeo. Eu son Carla, e esta é a miña avoa Ángeles. Eu aprendín na miña casa, había vacas, facían queixos, xa a miña abuela, despois miña nai, pero bueno, sigo me acordando pois como se facían. Ola, eu son Noel e esta é a miña avoa Juana. Vou vos enseñar como se fai un pan de buena quinoa. Eu son a abuela de Samuel. Samuel vai me axudar a facer os iogures. Ola, chamo Maritila e hoxe vamos a facer jabón e vamos presentar a miña avoa. A miña avoa chamase Ángeles. Que lles contamos? A ver, contámoslle que usamos para pescar as luras. Unha poteira. Sí. Unha poteira, verdade? Facíades jabón para lavar as mans? Tamén facíase xabón para lavar as mans e para lavar a roupa. Eu aprendín eso de miña nai. Nas aldeas empezouse a facer o xabón cando se deixou de consumir a grasa. O xabón, hoxe, facémolo máis que nada para reciclar, porque este é aceite usado de fretir. Nunca o tiredes, é dicirle na casa que non o tiren. Que vamos a empezar a facelo, poñemos a mascarilla polo da sosa e temos ventilación ademais. Sosa, pois mira, sosa é hidrato de sodio. Parece sal, é moi parecido porque é granulado. Pasar este bote numo destapedes, A sosa, en realidad, o que vai facer xa é pois quentar un pouquiño a agua. Entonces, ahora sí, Antía, tú revolve pouquiño a pouco e vamos botando pouquiño a pouco que aceite reciclado. Entonces, imos ir botando a grasa. Ahora temos que esperar a que se nos desfaja, que nos vaya endurecendo e que nos salga. A ver, a min teme contado que tamén se facía medicamentos antigamente. Como facías? Bueno, a ver, medicamentos, pois non facíamos, pero, a ver, eu teño feito, pois simplemente con mel e limón para a garganta. E para a barriga tiñas? Bueno, para as barrigas, as mulleres de antes bebíanche un pouquiño de ginebra. A miña avoa Manuela. Ela, si nacía un neno na aldea, ela iba a sacar ese neno. Ela, para unha hemorraxia, ela para calquer cousa, ela para os granos, que antes había moitos granos, moitos furúnculos, non había, ela iba a todo eso. Para o remedio, que vamos facer? Vamos a cortar un casquiño de cebola. Este é o grano, este vai ser o gran que temos aquí, que é o malicioso. Cóllese e botas aquí, no casquiño, un casi nadiña de mel, así, con que non se salga para fora. E con esta caloriña ponse encima do grano ou do furúnculo, do que sexa. Unha gasiña por encima, deixas pasar o tempo e ás 3 horas ou así, ese grano rebentou, saleu toda a pus. Este remedio úsase para combater as miñocas do intestino. Tomamos a medida de unha culler de azucre e a de unha culler de augardente, que imos engadir en último lugar tamén de unha culler, en este caso, do aceite. O remedio basase en o azucre, o que fai é atraer as miñocas. E a través do aceite, digamos que quedan presas e despois o aguardente pois termina con elas. Os calamares teñen unha boca que é como se fora un pico dun loro. Contamos como facemos eses peixiños. Utilizamos tacos de poliuretano. Este flota legulín. E aquí, nunha parte de aquí, vai estar a cabeza, imoslle cortando por aí para facer a forma da cola. E teríamos que pegar isto así. Agora xa temos un peixe de verdade, de verdade. Sí, temos un peixe de verdade. As carnes como as conservabas, como as facías? Pois mira, agora é moi fácil, porque agora temos todos temos congelador, pero antes non.
Entonces as carnes, cando se facía a matanza, había que conservarlos en sal. Vou botar a fariña de millo, e despois botase o sal, un pouquinho de sal, botamos unha pouquiña, a auga ten que ser ben quente, agora botamos o fermento. O fermento ten que estar feito 2 ou 3 días antes, para que a masa levede ben, porque se non leveda ben tamén queda moi cerrada. E nesa levadura fago, boto todo, e depois deixo así 8 días, así vaise remexendo. Entonces, aí é onde se forma o fermento. A masa podese mezclar fora do cuenco. Chamaba unha artesa que era de madeira, como se fora unha caixa grande, e vían e amasaban. Despois de que está levedado, vai nun recipiente e vai para o forno. E despois se esperar hasta que estea cocida. Eu ainda fixen bastante viño hasta o ano 93 e despois vamos explicando como hai que facerlle a uva, erfollala, ladroala, sulfatala e despois hasta que se chega a vendima hai moitos pasiños a dar. Pois este é o procedimento de sulfatar, hai que sulfatar ben para que non lle entre enfermedade na uva. Ves, aquí xa están pisando as uvas, cos pés. Si, en moitos sitios sei que se fai cos pés, porque esta uva ten que fermentar, nos dábamoslle sobre 8-10 días. O yogur ten bacterias moi boas, só sabedes, verdad? Este é o fermento que llevamos a poñer este leite e despois pasámolos a esta iogurtera. Primeiro poñemos o yogur, non, Samuel? Agora vamos remexendo. Así. Quitamos as tapas. Temos os botes ben esterilizados, vale? Fervémolos en auga quente. Hai moito. 1 litro de leite e un yogur danos pa 7. Agora collemos e botámolos aquí. E cando caducan, Samuel? Cantos días os podemos ter na neveira? Bueno, temos os días para comelos, que son máis ou menos unha semana. Este leite hai que ordeñar a vaca, o cuajo que se lle bota, e agora lle vamos a botar un pouquinho. Estos son 5 litros, sobre 5 litros. Lle vamos a botar así, máis ou menos así. Si, agora vai Carla a coller e partir aquí o queixo, así. E despois, non se fai só o queixo, pódese facer tamén a manteca. Este leite, se o deixamos dun día para outro, esa que ten por encima, cando non nos gusta a nata esa que ten por encima, lla sacamos, esa se suele coller para un cacharriño e despois iba xuntando e se facía a manteca. Así, va sacando así e se bota para este cacharriño. Ahora hai que ir facendo así, para que lle saia, mira. Mira, e prácticamente ya o queso lleva a forma. Secar depende, se o queres moi curado, pódelo ter hasta 1 ano. Pero bueno, se o queres así un color normal ou eso, 3 semanas, 1 mes xa está curadinho.